A nosa intención é que a principios de agosto a obra estea rematada. Pois a falta de algún detalle mínimo, pero esa é a nosa intención, porque a mediados, finais de agosto queremos celebrar de novo pois a feiriña, que é unha especie de feira onde participan os comercios locais e celébrase nesta rúa da Capela. Entón, se todo transcurre como é debido, as obras sempre teñen a súa complicación e as súas molestias para a veciñanza, pero se todo transcurre como é debido, eu agardo que na segunda semana de agosto esta obra estea rematada. As obras intégranse no plan deseñado polo equipo de goberno de cara á humanización das principais rúas do casco urbano da Serra, dándolle preferencia aos peóns sobre os vehículos. Unha vez rematados os traballos, a rúa pasará a ser de sentido único de circulación. Ao mesmo tempo, levarase tamén a cabo a renovación de servizos e a instalación de novo mobiliario urbano. Van a consistir nunha mellora tanto dos servizos, saneamento, auga desta rúa, como vamos a convertila nunha rúa de sentido único, ampliar as aceras, plantar unha serie de árbores, en definitiva, humanizala, facela máis atractiva para pasear, e ademais é unha zona que coincide que ten unha certa oferta comercial que desta maneira creemos que se vai ver beneficiada. Isto enlaza con outras actuacións que agardemos que outras administracións, como a propia Deputación, vai a realizar pronto, como a propia humanización da Avenida de San Campio, e outras actuacións que, como digo, creo que son necesarias para poñer en valor a nosa vila da Serra de Outes e para facela máis atractivo para a xente que vive aquí e máis para a xente que nos visita.